Ben, pois entón, se vos parece, vamos comezando xa coa xornada da tarde. Obrigado a todas por virdes. Como sabedes, tendes no programa algún pequeno cambio, mas en todo caso os ponentes se manteñen. Vai estar aquí Luis Rai e máis Teresa Moure, comezando con Luis, que vai falar de o que leva por título a súa intervención Tempo de Carranxe. Luis é xornalista de profesión e un escritor amplamente recoñecido por todos, tanto na súa vea narrativa como poética. Ten obras igualmente ben coñecidas e ben sucedidas, como Expediente Artieda, que fora Premio Xerais xa no ano 2000, o señor Lugris e Negra Sombra, que fora Premio da Crítica Española e Premio da Federación de Libreiros Galegos. Montelouro, igualmente foi Premio Blanca Amor de Novela e Premio Fervenzas Literarias a maior romance do ano en 2009. E para além da súa obra ensaística, neste mesmo ano, por citar algo de obra recente, ten acrescentado unha biografía, no seu momento tamén moi ben sucedida, de Dieste, e agora na edición de 2019 coñecida, titulada Rafael Dieste, O Libre Pensamento. Entón, se máis, xa lle paso a palabra a Luis. Recordade que as dinámicas van ser, vai haber dúas intervencións sucedidas e despois pasaremos ao debate. Vale, bueno, moitas grazas polo convite a Matías e ao colectivo, e gracias por estardes aquí, os que estades hoxe aquí neste día, non? Bueno, supoño que o feito de que interviñamos xa ao final das xornadas, pois vai facer que se cadra repitamos cousas das que xa se falou esta mañá e na sesión de onte tamén, non? E o que ten isto de intervir xa contra o final. Supoño que a miña presenza aquí ten sobre todo que ver coa publicación deste libro no ano 2003 que se titula O Corvo de Chavapote, que se suma a algúns volumes colectivos nos que participei como outros escritores naquel momento. Creo que foron 4 ou 5 libros de moitos autores, non? E ademais este libro individual, non? Non quería estenderme demasiado porque tamén o libro era conciso e prefería ser conciso, e ademais sei que dispoño nada máis que media hora, que, bueno, nada máis de media hora, non? Que dá tempo para contar cousas. En todo caso, eu o que quería facer era falar un pouco do cruce entre o individual e o colectivo, non? Porque un país se pon en marcha a partir de unha agresión como a que foi o Prestige, e porque para precisamente que ese país se poña en marcha, pois se poña en marcha moitas persoas, non? Moitos miles de persoas. Bueno, está ben empezar contextualizando un pouco todo, non? Sin remontarnos xa máis alá de 1970, hai unha catástrofe ecolóxica que é a de Policomander, do Policomander en Vigo, que representa unha vertedura nas augas de 15.000 toneladas de fuel. No ano 70 tamén o Covid na Coruña, con 2.000 bidóns de insecticida. No ano 76 o Monte Urquiola, na Coruña. Eu daquela vivía ali, recordo perfectamente o día como de repente se fixo noite na cidade durante bastante tempo, como se fose un eclipse total, que deitou no mar 10.000 toneladas porque a maior parte da carga se queimou. Iso fixo que fose a atmosfera e que a contaminación mariña fose menor que noutras ocasións. A Urquiola seguiulle nesta cronoloxía de agravios, non? O Andros Patria no ano 78, que se saldou con 34 mortos dos seus 37 tripulantes. Despois o caso retransmitido polas televisións e singularmente por Televisión de Galicia, con 23 dos 31 tripulantes mortos,
e con 5.000 bidóns de sustancias altamente tóxicas circulando por Galiza, primeiro a Parga e despois a San Cibrán, con revoltas veciñais en contra da chegada duns veciños tan mal recibidos. A eso seguiulle o mar Exeo, que repetiu un pouco o que sucedera con Monte Urquiola, tamén na Coruña, con 1.500 toneladas de fuel de verteduras, e xa finalmente o Prestige, non? Bueno, que é o que nos convoca hoxe aquí. Así como co Policomander, co Urquiola, bueno, todo eso padeceu con resignación o pobo, non? O pobo galego. No caso do Prestige concorren unha serie de circunstancias especiais que fan que sirva de detonante para un proceso de organización da reexistencia ou reexistencia, como queiramos chamarlle. Estábamos expostos desde sempre, e por eso esta restra de accidentes marítimos, estábamos expostos desde sempre a este tipo de situacións, non? Sobre todo a partir dos anos 70, cando a crise do cru fai que as grandes compañías aposten por grandes mastodontes para trasladar o cru dun continente a outro, pero hai ese momento do Prestige coincide, e por eso derivou nunha catástrofe terrible, con unha serie de decisións políticas as que fomos asistindo en tempo real. Inicialmente, cunha certa tranquilidade de todos, non? Porque pensábamos que había medios para facer fronte a unha emerxencia dese tipo, pero fomos vendo que non era esa a intención e que detrás había unha gran intención de engano, non? De enganarnos a todos e coarnos cousas que non estábamos dispostos a asumir e a aceptar. Entón, inicialmente, a xente recibe esperando que cos medios dos que se dispón agora se poida dar unha resposta a isto, pero ve que esa non é a intención e finalmente se organiza e traballa primeiro por limpar a costa e segundo por limpar as poltronas políticas, digamos, non? A loita contra o Prestige, a loita do que coñecemos como nunca máis, supoño que se falou aquí onte e hoxe, adquiriu unha dimensión como nunca se vira en Galicia. Eu creo que en parte porque conseguiu ser transversal, e iso a fixo masiva, non? De maneira que xente, non foi patrimonio da esquerda que protesta, non? E afeita a protestar, senón que xente con outras coordenadas políticas posiblemente se identificou coa loita de todos. Eu creo que conectou cun espírito, digamos, tamén conservador, non? A mí fíxome recordar daquela a dous conservadores como Xosé María Castroviejo, que no franquismo aproveitaba as tribunas que tiña en prensa para facer campaña contra a industria pasteira en Galicia, porque contaminaba o aire, porque contaminaba o mar, e tamén porque desgraciaba o bosque galego, o monte galego co monocultivo do eucalipto, e tamén o propio Cunqueiro, que aproveita as tribunas de prensa das que dispón para escribir unha serie de artigos sobre
sobre a catástrofe do Monte Urquiola, non? Por exemplo, nun deles di ya pueden las notas oficiales y oficiosas decir lo que quieran, que la verdad es que la pobre Galicia está sufriendo en una parte de su ser unha catástrofe sin precedentes. E Cunqueiro tamén di ahora padece Galicia la irresponsabilidad de la bestia petrolera y durante largo tiempo el mar que lavaba al gallego las olas y la espuma no existirá y no existirán los peces ni el marisco y de dónde saldrá el pan nuestro de cada día. Bueno, quero decir que si adquiriu a dimensión que tivo a resposta do nunca máis a crise provocada polo Prestige foi porque houve casi unha digamos, unha rebeldía unánime na sociedade galega, unha rebelión unánime contra todo isto. Eu creo que no caso por exemplo, de Cunqueiro ten que ver coa súa historia persoal, non? Vive isto do Monte Urquiola na Coruña, estando el en Vigo daquela, pois como unha agresión tamén a el mesmo na súa historia persoal, e podemos recordar que o primeiro dos seus libros se titula Mar ao Norde, e o mundo do mar está moi presente en Se o vello Sinbad volvese as illas ou en Las mocedades de Ulises. Algo disto sucede, perdade que fale en primeira persoa, tamén comigo mesmo. Eu creo que o tema a crise do Prestige impactou a todo o mundo en Galicia, evidentemente, a todos os ben nacidos, e impactou se fosen de Ourense, de Lugo ou de tal, pero a xente con raíces e con orixes familiares na costa, pois especialmente, non? Bueno, e ese foi o meu caso, porque estaba vendo ameazados os territorios da infancia e da mocidade na Ría de Muros, en Carnota e na Costa da Morte. Dicía Otero Pedrallo polos vieiros da saudade que a parroquia é un contrato étnico entre o home galego e a terra galega, bueno, por extensión, entre o home galego e o mar galego, e ese era o meu caso. Bueno, era tan o meu caso que na mañá do 13 de novembro estivera en Muros para ver unhas obras dunha cousa persoal e familiar, e pola tarde inaugurábase o Marco, o Museo de Arte Moderna de Vigo, e foi onde chegou a nova de que un petroleiro tivera un percance gravísimo a só unhas millas da costa galega. Eu quixen crer naqueles primeiros momentos na eficacia da política e dos medios técnicos que a política tiña ao seu dispor para responder a isto, e asumín aquilo, bueno, era un día desapacible como hoxe, de moita chuvia, había detrás xa unha historia de todos eses nomes dos que falaba antes, pero quería crer e asumía con certa tranquilidade as decisións que se estaban tomando, porque quería que eran as mellores. Dicían, vais a arrastrar o petroleiro fora, bueno, pois inocentemente pensaba que habería motivos para facer algo así. Despois vimos que eso fora o primeiro disparate de todos, contra a lógica de levar o petroleiro a un lugar, a unha rada segura, onde se pudese extraer o fuel e traballar con plenas garantías nel, e a iso seguiron xa unha longa restra de mentiras, políticos que estaban de cacería, que dicían que estaban ao pé do cañón, cando se falaba da solidificación, que o afundimento iba a representar a solidificación e que iso non ia ter problemas para o medio nin para
a poboación, bueno, sumado a todo isto, a manipulación desde os medios, sobre todo desde os medios públicos, non? Desde a televisión española e tamén desde a televisión galega, sometidas a unha especie de apagón informativo interesado, non? Buscábamos daquela a verdade nos medios portugueses, non? E todo isto pois é o combustible que alimentou, digamos, a carraxe de todos, non? Bueno, pois, por un lado, todas estas decisións irresponsables, absolutamente irresponsables, sumadas ás mentiras, entonces eso fixo que, como moita outra xente, eu me pusese en marcha. Hai xente que estivo todos os días traballando como voluntario na limpeza do chapapote que chegaba á costa, e hai outras persoas, como era o meu caso, que estivemos menos días facendo eso e máis días movéndonos para intentar dar ou servirmos de testemunha do que estaba sucedendo. E froito diso son algúns textos para diversos colectivos que se foron creando, e o momento en que eso arranca, no meu caso, foi coa manifestación dos Paraugas en Santiago de Compostela, que foi un 1 de decembro. 2 días antes houbera no Museo de Belas Artes da Coruña un acto, unha lectura conxunta de poetas dos 80. Ali houve varios poetas que xa léramos textos alusivos a isto, porque xa daquela se vía que todo estaba moi mal encamiñado, pero digamos que a manifestación dos Paraugas aquel día en Compostela foi a que demostrou que por fin deixábamos de ser aqueles polos que os que lle mexan por riba e din que chove, e que xa por fin se poñía en marcha algo serio para cambiar as cousas. Eso coincidiu, bueno, todo eso era combustible para intentar recoller o que estaba sucedendo. Eu teño mala memoria e quería que todo o que estaba sucedendo puidese recollelo e darlle forma nun texto de convocación de intervención cívica, e recibín o encargo da nosa terra de publicar un libro que tiña o único atranco, digamos, das datas, non? Porque eso foi como en xaneiro daquel ano, e o libro xa estaba nas librerías en febreiro, non? Entón, únicamente houve un momento cando me fixeron a proposta de dúbida, pensando se sería oportunista facer, o sea, asumir un encargo como ese, pero o certo é que xa estaba traballando en recoller o que estaba sucedendo ante os ollos de todos, e simplemente o que veu facer aquel encargo editorial foi darme a oportunidade de trasladar eso a letra impresa, non? Bueno, que estaba sucedendo daquela? Pois eu creo que é evidente para todos que acabou converténdose en algo histórico, non? Para moita xente, pois representa un antes e un despois, polo menos, no que se refire ao seu compromiso co colectivo, non? O seu compromiso coa sociedade. Eu creo que durante
todo aquel tempo, non? Ata que demos limpado a costa, e tamén despois en política, despexado un pouco o panorama político, o que estivemos facendo moitos miles de persoas, tanto de Galicia como os que viñeron de fora, que hubo moitos voluntarios de fora, e hubo moitas historias persoais que se iniciaron aquí naquel tempo, foi loitar contra o ensimesmamento, non? Contra esa especie de autismo co que xoga o poder para perpetuarse, para ter, digamos, adormentados os máis, non? A xente do común. E daquela víamos que as letras podían servir para sumarse a todo ese movimento. Castelao decía que non tiña vocación estupefaciente e se cadra si en algún momento houve xente da nosa xeración que estaba escribindo noutras claves e noutros parámetros, pois a partir disto digamos que venceu ese autismo intolerable e se puxo a disposición dunha loita colectiva tan importante como esta. Eu tive presente cando facía este libro pois exemplos como o de Galdós cando fai os episodios nacionais e conta cousas dunha xeración desde unha xeración anterior a el mesmo, ou Maxau cando no Laberinto Mágico fai o ciclo das novelas dos campos, polas que desfilan nos dous casos persoeiros da política, persoeiros históricos, seres anónimos e mesmo seres inventados, en todo caso desde a óptica dos que padecen a historia pero non se resignan a padecela. Tiña tamén, digamos que como gran atractivo para achegarme a isto, pois a partir dun protagonista que fago xornalista de Televisión de Galicia, contar a mecánica interna da manipulación dos medios. É un xornalista anulado pola melancolía do fracaso, o fracaso persoal e o fracaso profesional, pero que ten o compás moral perfectamente engraxado e lle permite viaxar desde o peor dos homes, que é a incompetencia, a mentira e a doblez, o mellor, que é a generosidade, a entrega e o esforzo. Xa para ir rematando, dicir que nesa achega a un tempo de carraxe, que era un tempo de carraxe e ao mesmo tempo de aldraxe, por todo o que estábamos padecendo. Hai un espazo claro que todo o litoral galego, hai un tempo moi concreto tamén, e a aposta da modalización é a da segunda persoa, é alguén contándose algo a si mesmo, con ollos orballados de bágoas e intentando facer dos episodios que vai narrando certificados de asistencia, que son tamén fes da mudanza nun país que chega desde a resignación, a rebelión e a reexistencia, e iso facendo desde a ficción, pero tamén desde a non ficción, ou partindo da non ficción e traballando con elementos da ficción, sabendo que sempre hai que desficcionar, por así decirlo, e sabendo que nunca ningún artefacto literario, xornalístico,
é enteiramente realidade, non? Unha porque a realidade como absoluto non existe, non? Mesmo cando os datos vitais fan innecesarias as conxecturas ao trasladarmos eso á escrita, devén inevitablemente en ficción, e tampouco a ficción existe, non? Porque mesmo a máis cunqueirianamente fantasiosa, tras converterse en artefacto creativo, pois pasa obrigadamente a formar parte da realidade. Entón, bueno, isto é o que move a intención isto é a intención que tiña daquela, sabendo tamén que a verdade absoluta non existe. En todo caso, é a verdade de alguén que se preocupou por aquilo, que se moveu polo país, que estivo xunto ao lado de moitas outras persoas traballando cun obxectivo colectivo perfectamente definido, pero é unha verdade de parte, digamos, porque sobre todo porque cando se fala de algo en presente, de algo do presente, é moito máis difícil abordalo desde a realidade, porque todos a temos diante dos ollos, polo tanto, eso dificulta o traballo de achega literaria, e porque nun caso como este a realidade superaba a fantasía, non? Estábamos desde o primeiro momento, desde o minuto 1, asistindo a unha especie de esperpento vallinclanesco, non? En todo caso, con este libro e con outros que fixeron outros compañeiros, digamos que a teima era a veracidade e a autenticidade máis que a realidade absoluta de todo. Xa finalmente quería facer dous apuntes, non? Por un lado, a deriva social que tivo esa suma de moitas individualidades traballando cun obxectivo común que beneficiaba a todos, que era a defensa do medio, do planeta e tamén do país, e a traducción política que eso tivo non no inmediato, senón a medio prazo, non? E a partir do nunca máis en Galicia, ainda que conseguimos, digamos, que sumar para esa causa a moita xente de fora, coas manifestacións de Madrid e mesmo de Bruxelas e con todo o movimento de voluntarios que viñeron de fora, pero, bueno, basicamente, a partir dese despertar político que se produce en Galicia, seguido inmediatamente polas grandes movilizacións do non á guerra, o que representou en política e no ano 2004 o triunfo nas eleccións xerais do Partido Socialista con José Luis Rodríguez Zapatero, e no 2005 o triunfo da alternativa a aquela condena que parecía eterna en Galicia, que tivo unha dobre expresión no Partido Socialista e no Bloque Nacionalista Galego, e coa xubilación de Manuel Fraga Iribarne e a chegada dun goberno que despois, como tamén no caso de Zapatero, nos defraudou a moitos e fixo que espontaneamente, xa sin detonante como o nunca máis e o Prestige, nin tampouco a participación nunha guerra inexplicable e intolerable como o non a guerra, senón espontaneamente, a partir do 15M e do movimento do 15M, nacesen novas expresións políticas do descontento popular, sobre todo das xeracións máis novas.
e finalmente xa para volver a remitir ao libro, ao Corvo de Chapapote, decir que, aínda que nos libros de historia, a partir de agora, esta sexa unha das catástrofes ecolóxicas que se saldaron sen víctimas mortais. Antes falaba de algunhas, e houve varias que tiveron mortos, mesmo moitos mortos, e en cambio houve outras que se saldaron sen víctimas mortais. Esta parece que está pasando aos libros de historia sin que se compute ningún morto, e eu quería chamar a atención no meu libro con que si houve unha morte producida polo Prestige, que foi a de Mann, o alemán de Camelle. Como Mann facía esculturas, eu metino neste libro facendo un corvo con ese chapapote que a él o espantaba e que a él lle causou a morte. Por outro lado, a figura dun corvo tiña esa componente literaria que lle dá Poe no seu poema, no que fala, por certo, dun tétrico decembro, e ademais é un corvo que remata cada estrofa dicindo nevermore, nevermore, nevermore. Entón, parece que eso axudaba a que pechase esa achega de parte a todo un momento histórico do país, a un tempo de Carrasco, pois dunha maneira máis xusta, por así decirlo tamén, máis redonda. Xa, para rematar, se cadra, unha conclusión persoal que a min no meu traballo en Televisión de Galicia isto xeroume unha serie de problemas, entre eles ter que ir a unha chamada da dirección na que me sentí un pouco como Picasso cando recibe a visita dun Gestapo en París, e ante unha reproducción do Guernica que xa o despachara para a exposición universal, chamase Otto Abetz, dille: isto fixo vostede, e Picasso contestoulle: non, fixerono vostedes. Falaba do Guernica, e o mesmo que tive a oportunidade de dicirlle na dirección de TVG, a quen daquela ocupaba ese posto. Bueno, creo que se cadra esta intervención que eu tive é máis persoal que as demais, pero bueno, creo que era o que podía facer mellor, e ademais servía para chamar a atención de todos de que sin a implicación persoal polos motivos que sexan de todos nós en causas colectivas, pois esas causas colectivas non acaban no éxito. En este caso sumáronse miles, por cada quen pola súa razón, miles de razóns persoais en beneficio de todos. Eu creo que algo tería que ver esa loita e esa resposta que lle demos a unha agresión como a do Prestige no feito de que nesa numeración que facía de catástrofes marítimas desde o ano 2002 ata isto de agora do Blue Star, que non sabemos en que vai quedar, pois non houbese que lamentar ningunha outra cando nas dúas décadas anteriores eran constantes, non? Entón, bueno, algo creo que se fixo, vivimos casi como unha miraxe, porque durou moi pouco un tempo de cambio político en Galicia, e ademais conseguimos que se teñan en conta
moitos máis criterios que os estrictamente económicos ou economicistas no transporte de mercadorías, e algo diso será o que fixo que ata agora non se volvese a repetir unha situación como esta. Bueno, deixo aquí, creo que está tamén Teresa Moure para intervir, e despois, se queda, despois facemos un coloquio entre os que estamos aquí.